Boas noites a todos e todas. Abrimos este pleno ordinario do mes de febreiro. En primer lugar, pois, lle comunicaba aos grupos que o pleno do mes de marzo, de semana previa, onde debían pois, celebrarse as comisións informativas que coinciden ca Semana Santa. Entonces, a proposta é que estas comisións informativas se adianten aos días 17 e 18 de marzo, co cual convocaríamos o pleno o día 21 para celebralo o último lunes dese mes, e durante a semana inteira de Semana Santa pois non se celebraría ninguna das comisións informativas. O digo a efectos de a presentación das iniciativas que vayan a solicitar que entren en ese pleno. Entonces, si lle parece, pasamos ao que é o pleno ordinario. O primer punto é a acta da sesión extraordinaria de 16 de decembro, que, se lle parece, tratamos co punto segundo, que é a sesión extraordinaria urxente de 12 de xaneiro, e a aprobación tamén da acta do día 25 de xaneiro do 16 tamén. Si non hai nada que ningún grupo vera observado, pois dámola aprobada por as. Sí, señor Vilas, me dice o secretario que tiña vostede algo que decir. Moi ben, boas noites. Gracias, señor alcalde. Sin entrar a valorar os tempos verbais utilizados na redacción das actas, quixéramos que se correxise na páxina 11 unha palabra que non está en recolleita, que sería oportunidade, para poñer na localidade. Despois, na páxina 36, queríamos comentar que o noso sentido do voto está mal recolleito, xa que nós en ese punto nos abstivemos, o cual serían 4 abstencións. Nos aí non votamos en contra. Moi ben, pois prego ya ao señor secretario que comprueba a acta. De ser así, se incluye directamente, en absoluto hai ningún tipo de problema. Gracias. Gracias, señor Vilas. O siguiente punto é a aprobación definitiva, si procede, de regulamento de participación cidadá do Concello de Ribeira. En función de esa alegación suxerencia, pois se propón unha serie de cambios que en concreto atañen os artigos 6, 7.2, 7.3 é unha disposición adicional. O artigo 6 pois sería incluir o que é directamente un teléfono de atención ciudadán, o 010, e tamén ofrecer as novas tecnoloxías como canle de comunicación aos grupos políticos. No artigo 7, o que vimos ca proposta, pois é simplemente que aqueles particulares ou asociacións que teñan algunha iniciativa que quer que se trate en este pleno, pois ten os mesmos requisitos formais que o que tería calquer grupo municipal presente, é dicir, tanto no plazo como a hora de intervir. E, por último, pois que dentro das disposicións adicionais facemos mención a fomentar o que son as reunións parroquiales. Dito eso, os grupos que deseen intervir. Señora García Poste, ten a palabra. Boas tardes e moitas gracias. Señor alcalde, IPDR vai votar a favor porque todo o que tiña que haber aportado durante a formación ou a redacción deste expediente de aprobación do Regulamento Orgánico de Participación Cidadá do Concello de Ribeira, e, bueno, esas modificacións que se fan tampouco nas ven. Nada máis. Moitas gracias, señor Chouza. Sí, buenas tardes. Desde el Grupo Municipal de Ciudadanos vamos a votar afirmativamente el expediente del Reglamento Orgánico Municipal de Participación Ciudadana. Entendemos que es un reglamento muy necesario y que es una confección que en la confección hemos trabajado todos los grupos municipales con nuestras aportaciones y las de los vecinos, consiguiendo con todas ellas un reglamento abierto a las inquietudes de los ciudadanos y dando voz a las mismas. Gracias.
Moitas gracias, señor Vélez. Moitas gracias. Pois nós, máis ou menos no mesmo sentido dos nosos compañeiros, recolleitas as aportacións dos distintos grupos municipais aquí representados, así como dos veciños de Ribeira, esperamos que o Concello, con este novo regulamento, dea un salto na calidade da entidade local con respecto á atención e participación cidadana. Moitas gracias. Sí, señor Pedro Barral. Grazas, señor alcalde. Boa noite. Ben, pois desde o BNG sempre pulamos por dotar e reforzar de maiores mecanismos todo o que supón dotar de máis elementos de participación cidadá, así como de transparencia. As decisións que se toman desde o Concello de Ribeira non é unha maneira de loitar contra a corrupción política, tamén de mellorar a información que se lle dá á nosa veciñanza das decisións que toma esta institución pública e tamén como ferramenta para desvalorar, para dotar de maior valor ao exercicio da política local e a outros niveis tamén, non? Entendemos que este regulamento é necesario, partimos de que non hai ninguna norma que facilite a participación da veciñanza nas decisións que se toman aquí nesta corporación. Entón, aprobamos a súa aprobación, para máis redundancia, aceptamos as emendas que se propón desde o Grupo Podemos, porque, veñen a mellorar este regulamento, así como as nosas tamén foron incluídas no documento final. Grazas. Moitas gracias, señora García. Xa ten, entonces, escusado o uso da palabra. Simplemente darlle unha noticia no que seguimos avanzando no que é a participación ciudadana e, sobre todo, a hora de transparentar a acción municipal. Saben que dentro dos datos que os concellos aportan, pois o noso concello vai na vanguardia, pero decirlle que esta mesma semana vai entrar xa en vigor o que é a sede electrónica deste concello. En concepto, todo o que nesta primeira fase supón consultas. A partir, pois seguramente, de o miércoles xoves, un ciudadano de Ribeira os datos fiscais, domiciliacións bancarias, domiciliacións de notificacións, en impostos ás tasas, os vehículos, o chicle, as multas e sanción, as plusvalías, o IAE, a licencia de obras, suministro de agua, cementerios, consulta de recibos e notificación. E, por último, os seus propios expedientes en cuestión de consulta de solicitudes e consulta de expediente. E o registro telemático, onde van a poder consultar o que é o de datos propios, o registro de entrada, o registro de saída e as solicitudes xenéricas que teñan feito. Esta primeira fase, digamos que é de consulta, na seguinte fase, que tamén esperamos poder facela en breve, directamente desde a casa, podrá un veciño xa directamente registrar un documento, non só saber como vai un expediente concreto propio, sino tamén, digamos, poder cambiar desde a súa casa a domiciliación, os datos fiscais, etc. E, por último, decir que esta semana vai abrir xa a Xunta Local de Goberno, pois adxudicou o que eran os traballos previos para que poda o Servicio de Atención Ciudadana empezar a funcionar tamén. Espero que o próximo día 7 é un cambio sustancial, co cual eu lle pido disculpas aos veciños se os primeiros días hai pois algún tipo, digamos, de cambio que non sea todo beneficioso como espera, porque eu digo, hasta ahora hai un registro de entrada, un registro de salida e un funcionario que se ocupa de un asunto concreto, é dicir, o que ven aquí ao censo vai a un funcionario concreto, o que ven a un asunto de cementerios vai a un funcionario concreto. O que vamos a facer, pois, é unha recollida que precisamente permite que despois unha casa poda consultar o expediente, que é un pouco máis lento. Van a ter unha recepción por parte de 2 conserxes do Concello dos datos personales que den, e despois a calqueira dos funcionarios que van a estar abaixo, os 5 funcionarios, calqueira dos asuntos que ahora trata individualmente, vai a
pois como cando un vai ao Declatón e dille mesa número 2, pois va ao 2 e ese funcionario lle pode atender en calqueira de eses trámites, desde un registro de entrada, un registro de salida, desde un cementerio ou un dato fiscal, etc. Por lo tanto, non van a ter que andar pola casa consistorial buscando quen é o funcionario que leva o asunto concreto e todos van a levar esa serie de asuntos. Ao principio, pois, si simplemente cando un chega a recoller un dato, pois, si está o funcionario libre, pois xa o atenden. Sin embargo, se un que ven a pedir unha solicitud de agua e lle teñen que tomar os datos para que despois poda ver en que departamento está, onde está parado, onde nos dirección, como de correo electrónico, que o ciudadano quera dar, que despois é o que facilita pois todos os datos. Por lo tanto, creo que estamos avanzando toda esta corporación en ese sentido, tal como no seu momento expresamos todos os grupos políticos. Eu creo que, cando menos, podemos decir que o Concello de Ribeira, con respecto a outros concellos da comarca, que son basicamente pois, os que un a veces intermedia, outras veces todo o contrario, de ver que vamos por diante no caso de transparencia e de administración electrónica, pois os pasos que estamos dando vamos por diante de todos eles. Entonces, si te parece... Sí. Unha preguntiña, en base ao que acaba de comentarnos agora, hai previsión de canto empezaría a funcionar esa segunda fase? E a outra pregunta sería se esa nova web vai a depender tamén máis da Coruña ou vai a ser propia? Non, todo é propio. Hai unha aplicación que o que se vai a facer é que todos os datos desa aplicación estén incluídos. Ora hai incluso algún servicio municipal todos teñan a mesma base de datos, pero que é a base de datos que despois o funcionario vai a poder utilizar. Por que esta segunda fase? Porque primeiro vamos a ver como funciona o de entrada, salida por distintos condutos, na seguinte fase xa é o propio, mediante a identificación tanto do carné electrónico como a firma digital do propio ciudadano, o que unha vez que vemos que o sistema funciona correctamente, pois desde a súa casa, pois cambia ou solicita xa directamente na casa adquiere o padrón de habitantes ou o que sea. Entonces, non sei se con eso se dá por contestado. Dito eso, entonces, pasamos en primer lugar a votar, digamos, os cambios ou modificacións que vía emenda foron engadidos ao texto. Votos a favor dos mesmos, unanimidade, gracias aos presentes, e, polo tanto, entendo que non sei se hai que votar a ordenanza no seu conxunto. Con isto entendemos que queda aprobada definitivamente a ordenanza de participación ciudadana. O seguinte punto é o expediente de contratación de o que son os servicios de monitorado para actividades deportivas organizadas polo Concello de Ribeira e a adopción dos acordos que procedan. Ben, vostedes saben que o que agora aquí se propón, pois pode... Sin embargo, tamén, no ánimo que aquí, en máis dunha ocasión, pois expresamos de que sea o pleno do Concello o que se poda manifestar, pois é polo que, sendo unha competencia, volvo a repetir, o alcalde, en ese caso, a través da xunta local, pois modificamos o plazo para que veña a este pleno. Cal é a principal necesidade de ese cambio de servicio? Vostede sabe que durante moitos anos ese servicio non o leva o Concello, o leva a través de un convenio co que é o Club de Natación Ribeira. En estes momentos ese convenio, digamos, que non estaría en vigor ou que legalmente non ten os argumentos suficientes como para que este Concello poda seguir por ese trámite e, polo tanto, mes a mes hai un reparo da intervención, reparo que ten que levantar este alcalde ou quen en ese momento o sustituya, e reparo que, lógicamente, o que estamos intentando que non haya ningún tipo de reparo por aquelas concesións que están en prórroga ou por casos como este. Aí será unha situación, pois, digamos, de
diferenciación entre o que é o personal. Hai un personal que leva bastante anos, que está con un convenio diferente a outro personal. Se analizou o que podría ser a adquisición dese personal por parte do Concello. En moitos dos casos non sería ningún caso posible. Eu creo que se algo pois está de acordo a xente que vai á instalación deportiva é que o personal é o que fai que esa instalación, non diría que sea modélica, pero a que fai que precisamente teña o cidadano unha boa opinión do servicio que ali se presta. Por lo tanto, non hai ningún cambio de servicio. Agora se prestaría a través do Club de Natación. As potestades do Concello van a ser as mismas que hasta o día de hoxe, simplemente que o sacamos polo método de subasta, pois a unha asistencia técnica. Dito iso, pois o que aproveitamos é precisamente o pliego para dar, digamos, cumprimento a outra serie de cuestións que nestes momentos, pois, tamén teñen problemas, non? Entonces, en ese sentido, decir que se vai a incluir outra serie está levando actualmente en Oleiro, a dinamización de o pádel e a Conserjería de Palmeira, Sirves e Artes. A partir de aí, o que vamos a sacar é o concurso. Eu lle deixo aos grupos que manifesten a súa posición e despois lle darei, pois, seguramente, algún dato máis que non sei se teñen ou que, en todo caso, creo que era importante que a ciudadanía o sepa. Entonces, os grupos que deseen intervir, señora García Pose, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, ahora eu creo que lle vou a pedir que me chame señora Pose, porque aquí di señora García, vou eu a contestar rápido, para diferenciar un pouco. Bueno, decir que IPDR leva anos pedindo a regulación deste personal que estaba na fieiteira e cada vez que estaban preparadas as facturas, pois sempre, de alguna forma, nos decíamos que se tiña que regular, que eran demasiados anos. Ora se toma a decisión de regular esta situación, non é facendo un servicio municipal, e claro, como en todas estas historias, pois vai haber personal que seguramente se vai a encontrar que despois dos anos que leva traballando pode perder algún dereito ou pode perder moitos dereitos ou incluso pode perder parte de seu salario e ir cobrando menos. Tamén teño que recoñecer públicamente aquí que a responsabilidade de IPDR de conseguir unhas modificacións pedidas por persoas que traballaban ali a hora de subhogar, etc., pois que foron recollidas en estas bases, o cual les dá certa garantía. Como tamén é certo que se a empresa, por alguna circunstancia, en algún momento determinado, quere prescindir de seu servicio, pois eles van a ter protegido o tempo traballado, cousa que neste momento non teñen. De todas formas, simplemente dicir, señor alcalde, que a opinión personal aquí é unha boa poñer, que son un pouco o portavoz de personal que está traballando ali, que queren ver recoñecido o seu traballo, dicir, porque teño experiencia casi de 4 anos que vou á piscina, que de outro personal non podo falar porque todavía non tuve contacto con eles, que é un personal altamente profesional, que é un personal con unha delicadeza para enseñar a nadar aos pequenos, aparte de os que saben, elevado digamos, as actividades deportivas na agua, que é un personal que hai que quitarlle o sombreiro e respetalos por súa dedicación a estos nenos que os están enseñando a nadar e facelos deportistas, e, por tanto, a mí me gustaría, señor alcalde, que aquí non ven así recollido, que faga usted o posible como responsable deste Concello, que no momento da adxudicación deste servicio e da subrogación do personal, que nadie perda parte de seu salario. Nada máis, e vamos a votar. Muchas gracias, señor Chouza, ten a palabra. Bueno, en relación al expediente de contratación de servicio monetarizado para actividades deportivas, nuestro grupo quiere efectuar las siguientes consideraciones. En el expediente que se nos ha facilitado solo se menciona una de las opciones existentes, en concreto la externalización de los mismos por medio de un procedimiento abierto con varios criterios de adjudicación. En el mismo echamos en falta un informe económico, con el que se puedan analizar las ventajas económicas que dicha opción supone para las arcas del ayuntamiento,
o lo que es lo mismo, el ahorro en su caso que supone dicha externalización para los ciudadanos. Tampoco vemos en dicho informe ninguna valoración sobre otra de las opciones que ya se barajó en su día, la municipalización del servicio mediante una oferta pública de empleo. Esta opción entendemos que también es viable y digna de su estudio, apelando a la urgente necesidad del servicio. Desde nuestro grupo municipal, por lo anteriormente expuesto, solicitamos la retirada de este punto del orden del día y la concepción de un nuevo informe más exhaustivo y claro, en el que se analicen estas y otras opciones. En caso de que dicho punto no sea realizado, votaremos en contra de esto. Gracias. Muchas gracias, señor Chouza. Señor García. Boas noites a todos, concelleiros e concelleiras e tamén aos ciudadanos que hoxe están aquí nesta sesión plenaria acompañándonos. Vamos a ver, este tema do monitorado xa pasou por varias comisións informativas e tamén estuvo no pleno extraordinario de decembro pasado que non se pudo tratar dado que carecía do informe preceptivo de intervención. O Grupo Municipal Socialista pensa que xa é hora, é verdade que xa é hora de regularizar a situación destes traballadores do monitorado da piscina e das instalacións deportivas. Ahora ben, todavía non vemos aquí nin informe económico, nin se nos dá conta dos ingresos da piscina que ten o Vamos a ver, este pliego de condicións que se quita é por un importe de 1.483.000 euros para unha duración de 4 significan 370.000 euros anuales. O beneficio para a empresa que resulte ganadora será aproximadamente de un 20%, para que daría un beneficio de 296.000 euros aproximadamente en 4 anos. O Grupo Municipal Socialista non está de acordo con esta postura. Pensamos que a mellor alternativa é municipalizar o servicio de monitorado. A opción máis racional e con eficiencia económica para o Concello, a entender do Grupo Municipal Socialista, é municipalizar o servicio e que contar cos traballadores que están agora xa prestando ese servicio para o Concello de Ribeira. Gracias. Muchas gracias. Señor Vázquez Cobas. Gracias, señor alcalde. Bueno, boas tardes, noites a todos e a todas os concelleiros e ao público que temos aquí con nós, nos veciños. Bueno, pois, como vostedes saben, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, desde un primeiro momento, dixo públicamente que estábamos en contra da privatización dos servicios. En este caso, no caso do monitorizado da piscina e demais actividades deportivas, levamos moitos anos con unha situación que nós consideramos que é irregular. Non vou dicir ilegal, pero vou dicir irregular. Tiveron os reparos da intervención, que despois o alcalde, como a lei o permite, os levantaba. Que é o que ocorre? Ocorre que isto non se pode manter no tempo, ainda que levamos moito tempo facendo. E agora, que a situación social que existe, con esta sensibilidade tan grande que hai sobre este tipo de actuacións, pois é moito máis complicado facelo. E hai unha cousa que cambiou, é que antes o Grupo Municipal do Goberno, Partido Popular, tiña a maioría absoluta, non tiña inconveniente ningún cos seus diputados facelo. Agora, se non conta con alguén dos grupos da oposición, non o pode facer. Ben, que dice o BNG sobre este servicio? Pois o que dixemos sempre, que nós defendemos os servicios públicos, que o público é servicio e o privado que é beneficio. Eu digo porque o Concello, como vostedes saben, ten que prestar os servicios aos cidadáns con eficiencia. Ao privatizar este servicio, vai a perder cartos. Vai a perder cartos, porque ten que pagar o IVA, lóxicamente, a empresa que o colla ten que ter os seus beneficios, verdad?
E nós calculamos así por río, porque non hai un estudio económico, que o Concello perdería uns 360.000 euros que teria que poñer a maiores se fixera o Concello directamente o servizo. Por outra parte, estamos falando dunha cantidade de postos de traballo que nós consideramos relevante. A estes postos de traballo se poderían incluso sumar outros que son tamén relevantes en este Concello. Xa temos comentado, por exemplo, na Policía Local, en fin, habría que botarle unha vista a todo eso, verdad? E con estes postos de traballo se podería ofrecer a xente de Ribeira, a xente moza sobre todo, a oportunidade de presentarse a unhas probas para ter un posto de traballo no Concello de Ribeira. E habería que facelo, digo eu, con un proceso selectivo en igualdade de oportunidades, onde primaran os principios que teñen que privar en estes casos, que son o de mérito, o de capacidade, o de publicidade, con transparencia. E claro, eu creo que non é o momento este para andar externalizando os servicios que podía facer o Concello directamente. O Concello podería ofrecer aos mozos e a xente de Ribeira que está no paro unha oportunidade de traballo. Porque o que estamos facendo tamén, entregándolle unha empresa da fora, é privando a mocidade ribeirense de presentarse en libre concurrencia a ocupar un posto de traballo. Os informes din que se pode facer. Non é aquelo de que non se poden contratar porque os concellos ahora a lei non lle permite. Pódese facer. A lei de réximen local di que se pode facer. Isto é considerado nos concellos de máis de 20.000 habitantes un servizo esencial. E o concello pode prestalo directamente. O que ocorre é que vostedes, o grupo do Partido Popular, pois non quere que é o que imos a facer hoxe. Quero deixar claro de que nós tamén estamos pola regularización desta actividade, pero hai dos maneiras de facelo. Unha é privatizando e outra é municipalizando. O sea, que non é que nós queramos que siga como está, E despois, claro, eu lín así un pouco as bases, non? E hai certas cousas, por exemplo, pódese dicir que, sí, efectivamente, se prima o traballo do tempo traballado, se prima todo isto e tal. Nós tamén, na oferta pública de emprego, se se fixera, tamén se primaría, co máximo que permita a lei, aos traballadores que están actualmente prestando servicios, que sabemos que é xente moi profesional, xente moi competente. Pero no pliego di que o prezo único será o factor determinante, o sea, que é o precio prácticamente, o precio é o único factor determinante para a adxudicación. Esa é a realidade. Efectivamente, hai puntuacións, pero tamén pode que colla alguén que simplemente non queira coller o persoal, e que se quede ao final con ele. E despois, mire, eu creo que hai algunhas cousas que non sei se están ben, non son un experto en esta materia, pero, miren, vostedes, cando falan das titulacións que requeren os postos de traballo, hai algúns que dicen titulación recoñecida oficialmente, tal, titulación tal, todo tal, ben. Ou experiencia dilatada. Eu non sei que é eso da experiencia dilatada. O sea, que a experiencia dilatada sustituye a titulación. Porque é titulación, ou experiencia dilatada. Non me parece isto moi acorde. En outros casos, por exemplo, de masaxistas, vostedes din titulación por centros oficiais ou privados, pero non din privados homologados, din privados. Calquer centro privado podes pedir un título de masaxista, unha persona que non o teña. Non ten que estar homologado o centro, nin nada. Son cousas que creo que había que arranxar. Mire, para facelo municipal, este pleno competente, hai que declarar un servicio esencial.
E podémoslo facer porque a lei o permite. Nós estamos, como lle dixen, polos servicios públicos. Foi o compromiso que adquirimos e é o compromiso que mantemos. E, polo tanto, pois votaremos que non. E, señor alcalde, me gustaría que me aclarara unha cousa, porque vostede falou dos servicios tamén para a terceira idade nos centros sociais e todo isto, verdad? Acaba de dicirlo ahora. E vostede sabe que ten algunhas solicitudes de algunha asociación de veciños, de algunha parroquia, para levar directamente eses locais e todo eso, pois me gustaría que aclarara un pouco esta situación, porque hai asociacións que eu coñezo na miña parroquia, en Carreira, por exemplo, en Oleiros, que tamén fan este tipo de actividades, e claro, vai haber aí un choque de actividades. Vale, gracias. Antes de... Sí, unha aclaración, aclare. Non, simplemente PDR quere dicir que si apoia isto é porque pode estar, se se municipaliza, en peligro os postos de traballo da xente que ahora mismo está desempeñando. O sea, non é unha cuestión de privado ou público, é defender os traballadores, que é o meu compromiso, quero deixalo claro. Nada máis e moitas gracias. Nós tamén os defendemos. Gracias. Antes de darlle a palabra a señora Pouso, como fixo unha cuestión, eu xa lle dixen á Xunta de Portavoces que ao longo deste ano, espero que no mes de septiembre, todas as actividades Mientras tanto, pois aquelas asociacións que os pidan se lle irá dando o espacio. Pero, bueno, pues que tanto defende o público non preferirá unha asociación de veciños ou unha asociación do que sea antes que o Concello. Será o Concello o que deba dar iso. Por lo tanto, como neste momento o modelo non é ese, hai onde se dá, onde non se dá, eu me comprometín a intentar encher o que son as casas de cultura de actividade que se presta a través do Concello. E a partir de aí, pois, o darán as asociacións. Por qué? Porque a ninguén se lle escapa que o que están facendo as asociacións, moitas asociacións, é contratar xente, contratar, entre comillas, que o alumno paga nunha instalación municipal, incluso parte do que paga vai para esa asociación, é dicir, están aplicando un precio público nunha instalación municipal que non se cobra. E claro, eso non parece que sea o máis normal. O normal é intentar que todo o que se preste aí este regulado e que unha vez que o Concello encha as horas que poda ca súa capacidade que se preste a o que son o resto de asociacións que o soliciten, non? Sendo eso así, hai efectivamente asociacións que están á espera, ás cuales xa eu no seu momento lle dixen que en tanto en cuanto non se regularice no sentido de prestar directamente polo Concello, non habría inconveniente en que esas asociacións utilicen o que é de todos en interés da súa asociación. Dito iso, ten a palabra a señora Couso. Gracias, señor alcalde. Ben, como ben se explicou aquí xa ao inicio do punto por parte do señor alcalde, trátase de poñer, digamos que dentro de unha situación regular ante a normativa vixente que temos neste momento, pois todo o servicio que se está prestando en ese pabellón deportivo da Cieiteira, nas actividades de piscina, nas distintas actividades que se fan, actividades físicas, actividades de pádel, etc. Ben, eu creo que por parte dos distintos grupos que interviron neste punto, eu creo que hai unha gran confusión, creo que se fixeron aquí moitísimos brindes ao sol, e creo que non se clarexaron demasiado ben os conceptos ou sí que hai determinada confusión respecto a este tema. Que servicios viñamos prestando ata agora na piscina municipal? Públicos ou privados? Públicos. Señores, públicos. Servicios públicos estaban prestando. A través de un convenio que está en este momento xa rematado ese convenio, a través do convenio que había co clube de natación. Ben, debido a esa situación, que tiñamos que ese convenio estaba rematado, vémonos na obriga, pois para ter, digamos que en orden toda a tramitación do gasto, de regularizar esta situación. Podemos municipalizar, tal e como se falou aquí por parte dos distintos grupos, así, de buenas a primeras a todo o personal que temos ali? Non. Hai que facer procesos selectivos de acordo aos principios establecidos legalmente.
de participación igualitaria, libre concurrencia de mérito e capacidade. Mire, de demagoxias aquí estamos todos un pouco cansos. De leccións para defender dereitos do persoal que presta servicios para o Concello, ninguna, porque así o vimos demostrando ao longo de outros servicios que pasaron a xestionarse vía empresas, caso Matadoiro Municipal, que se respetou en aquel momento a aquel personal que pertenecía ao Concello. O sea que leccións, ninguna sobre eso, señores. Ninguna a este grupo. En canto a crear esas ilusións das que facía referencia o señor Covas, de que vostede quere darlle oportunidade a eses mozos de Ribeira a ter unha opción laboral de prestar servicios laborales nas instalacións municipais de deportes. Mire, que vostede está facendo un brindis ao sol e quen lle garantiza a vostede que non lle poda vir un señor de Vigo, de Santiago ou de Madrid que teña o mellor, pois, en base a ese baremo de concurso a oposición que podamos establecer máis puntos que calquera dos señores que leva aquí demostrando ano tras ano que é un excelente profesional atendendo e impartindo enseñanzas nese centro deportivo. Hai alguén que a usted lle poda garantir eso? Porque a nós, o Grupo Popular, non. E por eso, en este pliego de bases que se saca, si se lle dá unha puntuación importantísima á empresa que queira recoller a este persoal. E sí que temos interese en que se recolla o persoal. Sabe por qué? Porque estamos satisfeitos co servicio que presta. E mire, vostedes queren servicios públicos, nós tamén. E temos cantidad de servicios públicos, porque servicio público é a recollida de lixo e a limpeza viaria, é público e o presta unha concesionaria privada. Servicio público é o mantenimento e a xestión do alumiado público e o presta unha empresa privada. Señor Covas, por favor. E señor Chouza, por favor. Bueno, señor Chouza, vostede xa non teño tan claro que vostede teña algún interés en manter a estabilidade laboral do persoal que está prestando os servicios na piscina municipal. Despois de moitos anos que levan traballando e que os pais deses nenos que van a estas están encantados co trato que ten este personal e ca profesionalidade que ten ese personal. A usted iso non lle vale? A nós sí. A nós sí. Pola nosa banda, que decía vostede por parte de outro dos membros aquí intervintes, que o criterio prioritario é o prezo. O precio ten unha puntuación, pero, insisto, valóranse horas de traballo, valóranse fundamentalmente que se recolla ese persoal, horas a maiores que nos ofrezcan. E miren, en canto do prezo, o prezo con que estamos sacando en este momento é o mesmo que está costando exactamente agora a través do club de natación. E o precio poderá baixar en función da oferta que presenten. Que vamos a ter a maiores? O IVA, que non o tiñamos ata agora, pero o IVA efectivamente sí se vai a incrementar no coste do contrato. E en canto ao coste de esa supuesta municipalización da que vostedes falan, vostedes non están tendo en conta que aquí estamos sacando o prezo do contrato prevendo todas as coberturas en caso de vacacións, en caso de baixas de enfermidade e en calquera situación que se nos poda plantexar. Que sabemos que a administración ten moitas veces tremenda dificultad para actuar inmediatamente ante situacións sobrevidas referente a temas que se poda presentar de vacantes de persoal. E iso podría poñer en risco, en un momento dado, seguir prestando unha actividade, seguir prestando un servicio ou ter que interrumpirlo. E ocasionar, pois en este caso, uns perjuicios aos pais ou as nais deses rapaces que van á instalación. E, señor García, mire, por favor, mire vostede o expediente, porque vostede di que non ten informe de interventor. Eu teño aquí dous. E teño o documento de retención de crédito. E teño o informe de intervención que di aquí que cumple todos e cada un dos requisitos. E que, de verdade, non sei, que é o que mira vostede cando mira os expedientes. Mais nada, señor alcalde, moitas gracias. Gracias. Bueno, para rematar, vamos a ver. Primeiro, non é verdade que o grupo de goberno non pode... Perdón? Pero es que non hai alusiones. Usted está en el debate e usted está... Pues que no de elecciones, entonces... Bueno, aquí elecciones nos damos todos a todos. Damos opciones, no damos elecciones. No, todos nos damos todos, señor Chouza. Es decir, estamos en el debate y entonces es lógico que todo el mundo fale de todo el mundo sin que eso
sea alusións. Cando sean alusións non lle quepa a menor duda que vou a dar o turno de palabra. Simplemente decir que a Xunta Local de Goberno podería aprobar isto, porque está por debaixo do 10% do que son os ingresos corrientes e poderíamos aprobarlo hasta 4 anos. Por lo tanto, non é verdad que ahora como están ustedes en minoría son moi buenos. Al contrario, se o levo a Xunta Local non ven a este pleno, por lo tanto me vou a someter a que se aprobe ou non se aprobe. É unha cousa importante, é unha cousa importante decir, para empezar, privatización. Entonces, o que entendo é que usted entende que o Club Natación Ribeira é unha administración pública. Non sei se é trata esa xente. Por lo tanto, o Concello, dentro da xestión, vai a ter exactamente as mesmas prerrogativas, competencias e dirección da política que se fai na piscina como hasta de agora. Exactamente igual. É verdade, din vostedes, municipalicen. Para empezar, sí que hai que crear el servicio como esencial. Bueno, los ciudadanos podrán pensar si la piscina es un servicio esencial y básico y si la tasa de reposición permitiría a todo el personal. Pero es verdad, imaginando que se faga isto. Isto pode ser facer cando acabe este contrato. Por que nós pensamos que a mellor fórmula é esta? Porque realmente ese servicio o prestan personas. E con esas personas a xente está contenta. Cando se faga un proceso selectivo, se puntúa un mes traballado, pero se puntúa a un señor da piscina de Ribeira, a un señor de Ponferrada, a un señor da Fonsagrada, a un señor de donde sea. Claro, e ao final da piscina, efectivamente, entonces eu en todos os traballos do mundo, exactamente, pero eu o que estou defendendo é que os que están contentos o pueblo con eles teñan a posibilidade de quedar, e que non veña o señor da Fonsagrada. Non, bueno, eso é demagogia, o suyo non é demagogia, o meu é demagogia, vale? Eu volvo a repetir, se busquei esta solución é porque creo que é o mellor. E cando digo o precio son 75 puntos sobre 135. 75 sobre 135. Pero mira unha cousa, o servicio actual, o personal sale de 87.000 euros, o novo de 263. O aumento son 45.000, equivalentes ao IVA. Pero non son cantidades homoxéneas, porque agora houve 4 baixas. Se é personal municipal, hai que cubrirlas o Concello. E ten que cubrir o Concello todo ese tipo de baixas. E non ten a disponibilidade... Non, pero entón sale moito máis caro. Ten que lle diga para que todo o pueblo sepa canto se paga por convenio colectivo a hora extra en este Concello. Xa o quixeran todos os que nos están escoitando, Incrementos do 75%. Que xa lle digo que vou a denunciar o convenio tamén, porque me parece injusto. Pero cantas horas traballa un funcionario municipal? Ai, amigos. Non, señor alcalde, non, quero dicir, cando pagamos cousas, cando pagamos... Non, perdón, señor Vázquez Cobas, escúcheme como eu escoitei a vostede. Se nós municipalizamos isto, hai xente que ten que ser unha dous. E xa non lle vai polo mismo convenio que lle vai a todo o mundo que presta un servicio nunha piscina, que é o de monitorado, ou de espectáculos, ou o deportivo. Se lle presta polo convenio do Concello de Ribeira. Por lo tanto, un señor que a dirixe, verdad, ten que ser unha 2, e o outro ten que ser un B. Entonces, en coste, se isto se municipalizara, vai por encima do que agora se vai a sacar. Esa é unha realidade. E ainda por encima xa lle dixe, as baixas teñenas que cubrir a empresa, cando de outra forma serían costes añadidos ao convenio. E lle permite unha mobilidade horaria que non permite claro. Bueno, moi bien, sigan vostedes falando, porque parece que a miña opinión non vale tanto como a súa. Alcalde, pero vamos a ver, home. Non, vamos a ver nada. A legislación laboral habrá que cumplila, se o Concello, se unha empresa, se xa quen sexa, home. É que crea que a empresa que vai a estar non vai a cumplir a legislación laboral. O que eu lle digo é que a este pueblo lle sale bastante máis caro o personal do Concello que o externo. E a veces terá que ver como funcionarios deste Concello poden ir a facer horas extras a outro Concello polo 40% menos de euros que fai para o Concello de Ribeira. E que sepan os ciudadanos. Que a quen lle dá de comer lle cobra máis que a outro Concello. E, polo tanto, as cousas hai nas que poñer como as hai que poñer. E aquí o que se intenta é que siga como a cousa como hasta ahora o prestaba un club, agora o prestará quen o gane,
e que poda seguir o personal. Hai un personal que directamente se ten que subrogar e outro que o feito de seguir contando con eles dalle 25 puntos á empresa dos 135 que se llevan a valorar. Por lo tanto, eu creo que cumplín a miña palabra, e a miña palabra era traer este asunto ao pleno, e, por lo tanto, non me queda outra cuestión que votar o que é esta proposta para que salga o pliego e para que a partir de aí podamos correxir unha eiva que ten este Concello nunha contratación, ademais dunha cuantía importante. Votos a favor da mesma, en contra, queda aprobado por 11 votos a favor da en contra. O seguinte punto é a solicitude do Ministerio do Interior da prórroga da cesión de terrenos para a construción da nova comisaría. Saben vostedes que xa no seu momento había o compromiso do Ministerio do Interior, incluso por escrito a este alcalde, de que neste presupuesto do ano 2016 se vai incluir a comisaría. Non se inclueu, as nosas explicacións que nos deron foi que, por motivo do que foi o terremoto de Lorca, pois lugar, o que o Ministerio sigue tendo intención de sacar adiante o que é a comisaría, tanto é así que fixe un novo proxecto e que non solicita o que é a prórroga desa cesión, que é o requisito indispensable para que poda ser unha realidade a comisaría pois no plazo que o Goberno Central considere. Por lo tanto, eso é o que sometemos a este pleno a súa consideración, e se algún grupo quer intervir, señora García Pose. Señor alcalde, eu non é intervir, simplemente preguntar cantas veces pode pedir a prórroga, partindo de ahora que hai un novo proxecto, claro. Porque, bueno, agora hai un paso adiante que foi o novo contratación dese proxecto. Espero que vostede, como saben, nas administracións, cando hai un proxecto, é a mellor forma que se incluya nos orzamentos. Non me espero que así sea. Señor Chouza, ten a palabra. En relación a este punto del orden del día, el Grupo Municipal de Ciudadanos, y a la vista de la información que se nos ha facilitado, y en especial el escrito presentado por el Ministerio del Interior, que nos solicita dicha al Gobierno Municipal para que efectúe las gestiones pertinentes al Ministerio del Interior para que esas obras comiencen lo antes posible, aunque sé que no está de su competencia, pero que les dé un poquito de caña. Muchas gracias, señor Chouza. Señor Vilas. Muchas gracias. Esperemos que esta construción pois sexa unha realidade nesta legislatura e que Ribeira conte con as instalacións modernas e acordes cos tempos para desenrolar a actividade das forzas de seguridade. Se non é así, ao remate dos 3 anos, pois que revirta o patrimonio municipal. Gracias. Muchas gracias, señor Vilas. Señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, estou de acordo ca señora Rosa García Pose, xa vamos con varias prórrogas. Claro, señor alcalde, a última noticia que tivo a comisaría este grupo municipal da comisaría de Ribeira non foi unha noticia nada boa, posto que se falaba da comisaría de Ribeira en unha información xornalística envolta nunha presunta corrupción. Estou falando da adxudicación a dedo do proxecto a un arquitecto amigo íntimo de Rajoy e de o señor Feijóo, que era o home de Pilar García Rojo. Isto está aquí na prensa, non é unha cosa que diga eu, saleu en todos os medios de comunicación no Estado español. Se exixiran polo menos unhas garantías de cumprimento da realización, verdad? Porque, claro, tampouco é cuestión de andar sacando prórroga seguido. Agora é unha prórroga de 2 anos. Demos unha de 3, me parece, agora vai unha de 2, xa houve outra. E tamén o que me gustaría é que este pleno, señor alcalde, xa que hai estas noticias que saliron aquí, unha adxudicación a dedo por 58.000 euros, o amigo, pois que exixíramos que se fixeran as cousas con transparencia. Nós
noso grupo xa yo pedimos aquí, por favor, que se paguen así. Porque o certo é que a comisaría hai que cambiarla de sitio, o certo é que é necesaria, porque os cidadáns, os veciños, teñen que facer múltiples xestións en esa comisaría e sabemos que actualmente non reúne as condicións óptimas, verdad? Como vemos que hai esa necesidade, nos imos a votar a favor. Gracias. Gracias, señor Vázquez Cobas. Non, simplemente decirlle que hai un procedimento de contratación. Que non se seguiu. Sí, eso, que non é un contrato aberto, é un contrato que polas cuantías que vostede di é un contrato negociado. Eu creo que a boa noticia para Ribeira é non entrar en disquisición. Rebaixouse para que fora así. Bueno, moi ben, rebaixoulle o que xa sabe, a rebaixa que fixo o arquitecto, está moi ben. Que, bueno, polo menos ten o título, non? O sea, vale para a comisaría de Ribeira ou prefería que non tuviéramos proxectos, porque igual que prefería que non tuviéramos Quería que non houbera este problema. Pero, por favor, mire que sempre respetamos os turnos e hoxe parece que estamos instaurando unha nova forma de levar o debate en este pleno. De verdade, a min moitas veces tampouco lle dou a razón, Teño que dicir que lle dou moitas veces, pero non todas. Sin embargo, a miña cara é expresiva, pero logro quedar calado. Por lo tanto, pido a todo o mundo que cando interveña o alcalde intente, ainda que a súa cara me diga o que está pensando, quedar calado. Dito iso, pois, o que pasamos é a votar directamente, que creo que o importante é que Ribeira poderá contar cunha comisaría. Votos a favor, entón, da prórroga. Gracias a todos, donde que no fondo non son tan malos, niños. Bueno, entonces, pasamos por o siguiente punto, que é un expediente de recuperación de terrenos en Aguiño e a adopción dos acordos que procedan. Bueno, fai uns meses, un ciudadano fixo unha serie de actuacións nun terreo que considerábamos municipal. A partir de aí se lle mandou retirar esos terreos, o ciudadano, pois o que veu a decir é que non estaba conforme cos lindes e que consideraba que ese terreo que estaba no inventario municipal e que ademais en parte del hai un parque público, pois era privado. Esos terreos chegaron ao Concello de Ribeira a través de unha cesión por deudas que tiña en aquel momento a cofradía e desde ese momento, con ese título, pois estaba inscrito no registro da propiedade. En aquel momento tiñamos un expediente xa no cual o técnico municipal, é dicir, o que suele estudiar estes temas, o delineante, pois tiña un informe no que consideraba que os lindes da finca que o Concello ten como propia e registrada, pois concordaban efectivamente que non había cuestión de propiedade que o Concello debera resolver. Non obstante, truxen ao pleno e aprobamos pois o que era iniciar un expediente de recuperación de oficio para que se pudera presentar o que convida aos dereitos das partes. En estes momentos, non só aquel informe que tiña o técnico municipal pois é o que di que ese terreno é municipal, sino que os novos datos aportados concluye dicindo pois que todo o que se lle cedeu pola cofradía ao ayuntamiento coincide exactamente, casi exactamente, con la superficie de los títulos de propiedad. Por lo tanto, a pretensión del particular non hai lugar. Entonces, a partir de aí, os grupos que deseen intervir, señora García, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, cando se fixo este convenio ca cofradía de Aguiño, eu xa estaba nesta casa que vedes todos. E, efectivamente, pois é como aquí se expón. Pero tamén é certo que naquele momento que había un secretario, pois se comprobou a propiedade destes terrenos e aparecían como pertenecentes á cofradía de Aguiño. Así se registraron e a cofradía de Aguiño sigue mantendo. Eu, como concelleira que estou aquí e defendo ao Concello que representa os veciños, non teño máis remedio que votar a favor desta proposta. Porque, dende logo, se non voto a favor desta proposta, entendendo o dereito dese particular a ir onde queira e que demostre e que consiga os terrenos e son del. Pero, desde logo, señor alcalde, se aquí isto sale con votos en contra,
a obligación súa é demandar automáticamente a cofradía por estafa ao Concello de Ribeira. Nada máis. Muchas gracias, señor Chota. Gracias. En relación al expediente de oficio sobre una parcela de Aguiño, nuestro grupo municipal, a la vista de la información que se nos ha facilitado, entiende que dicha parcela está inventariada en el inventario municipal según se aprobó en el Pleno de la Corporación de fecha 27 de mayo del 2002. Si bien no consta en la documentación que se nos aporta ningún certificado actualizado que acredite que en la actualidad siga inventariada. Por todo ello, entendemos que la documentación que se nos aporta no es la suficiente como para resolver este expediente, por lo que nuestro grupo se abstendrá en este caso. Non sei se conoce usted algún inventario que se hubiera sacado bienes do Concello. Mientras tanto, o inventario que se lle dou cando aquí entraron vostedes e que tiñan a súa disposición cando entraron todos como concellais é o mismo. Por lo tanto, que en aquel momento estaba inventariado, sigue inventariado. Non hai ningún abaixa, salvo que compramos en este tempo. Por lo tanto, está inventariado, Sí, é actualizado. No, yo no lo dudo, pero esto se hubiera solucionado con un certificado. Pero é que, vamos a ver, eu non le digo que non se hubiera solucionado, pero que non fai falta que aparezca. Aparecen os informes técnicos pertinentes, o do secretario, que é o que ten que aparecer, máis o técnico delineante, que é o que estudiou a documentación. É dicir, dentro do informe Moitas gracias. Tras examinar a documentación aportada a este expediente, constatamos que a cuestión non estaba referenciada no catastro antigo, nin con número de parcela, nin con titular alguno. Constátase que existe unha diferencia notoria entre a parcela obxecto de recuperación do oficio e a documentación presentada por José San Pedro Dios. Visto o expediente obrante no Concello sobre a cesión de parcelas ao Concello das propiedades da Rúa do Porto, realizada no ano 2000, estamos pendientes de recibir as oportunas escrituras para dirimir o titular da propiedade segundo ditas escrituras, xa que aínda que se menciona a cesión do Campo do Sur de Aguiño, que trae título do 1 de marzo de 1929 por adquisición a don Ricardo Ferrer Bargés, número 67 de protocolo ante o notario da Pobra do Carmillal, Felipe Villar Valería, tamén é certo que non se aporta dito título xunto coa documentación. O informe facilitado hoxe a mañán coa interpretación da oficina técnica nos parece adecuado, pero quedaríamos máis conformes coa documentación notarial do terreno e a dos propietarios limítrofes. Véxase expediente de cesión a uso e dominio público. Moitas gracias. Gracias. Simplemente consideración xurídica, legislación aplicable, informe do señor secretario. Esta lei aceptouse e inventariou como patrimoniais ou de propio por parte do Concello de Ribeira. Isto está con data, pois, actual. Ten a palabra, señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, isto xa veo aquí no mes de outubro, xa dixo vostede, señor alcalde. Daquelas, o Grupo Municipal do BNG reclamou todas as garantías para o veciño, para que pudera facer todas as alegacións que considerara oportunas, que se lle dera audiencia para que non se menoscabaran os seus dereitos. Eu acabo de escoitar a que hora que nos den todo para dirimir. Eu non quero dirimir nada deso, xa yo digo, eu non son xuez, nin entendo moito destas cousas. Eu o que se digo é que agora isto volve co informe do señor secretario, que volve cunha explicación da Oficina Técnica Municipal, e que nós consideramos xente preparada e cualificada, e como nós temos que defender o interés xeral, que é o interés de todos os veciños, e iso incluye os bens municipais, que son os bens dos veciños de Ribeira, pois confiamos nos técnicos, creemos que teñen un bo criterio especializado, e como conclusión, pois imos a votar a favor. Iso non quita que se o señor se sinte menoscabado ou tal, pois pode recurrir, non teña que facelo, claro. Gracias, señor alcalde. Gracias. É que aquí só hai dúas cuestións. Ou non facemos caso dos informes e o Concello callo ao particular, algo que temos inscrito, que foi cedido,
Ou, en todo caso, lle decimos, señor particular, temos todos os datos que indican que a nosa finca é nosa e que coincide cos lindes. Por lo tanto, se non está de acordo, ten que ir á xurisdicción ordinaria. Non facer eso, eu creo que incluso rayaría, por non decir raya, defender o patrimonio municipal. Así de claro, non teño máis que engadir. Dito iso, eu xa sometería directamente a votación. Votos a favor da proposta, que é requerir para que se repoña ao seu primitivo estado a finca da propiedade municipal, que se non se fai no plazo do mes, o faga o personal, traspasándolle ao particular os honorarios, e facultar ao alcalde para o cumprimento desta acordo. Dito iso, pois, votos a favor do mesmo, en contra, abstencións, pois queda aprobado por 15 votos favorables e 6 abstencións. Pois a ver que me fan vostedes agora, porque o seguinte punto é outra investigación de oficio de terrenos en Corrubedo que o Concello o ten inventariado, que non se aportou ningún documento inmemorial de por que o ten inventariado, é dicir, ningún documento escrito, que sí que está inventariado, os veciños sempre dixeron uns que era do Concello, outro que non era do Concello, e que o Concello ten unha instalación deportiva ali, e que resulta que aparece un particular que di que está inscrito desde fai non sei se 40 anos, 30 ou non sei cantos, que é o quinto poseedor, e nos dice que é del. E o señor alcalde, pois o que lle está dicindo é vamos a intentar recuperar e que en todo caso vaya á xusticia, porque cando está inventariado é suficiente razón para que defendamos eso. Non sei o que pensarán o resto dos grupos, os que lle dou a palabra, para ver se o que lle facemos é regalar a este señor de Burgos os campos de Teira. Corporación. Señora García Costa. Por suposto que PDR apoia a proposta e defende os intereses do Concello. E se non aplicar a estafa. Se nos estafan, temos que dar leña. É así. Muchas gracias, señor Chouza. Muchas gracias. Sobre este tema de investigación de oficio del terreno Corrubedo, una vez analizado el informe de la Secretaría Municipal, entendemos que la investigación está en fase de desarrollo, pero ya existen pruebas de que dichos terrenos están inventariados en el inventario de bienes inmuebles del Ayuntamiento, dado que en el expediente figura una certificación de fecha 22 de agosto del 2008 sobre inclusión de dicho bien con la calificación de patrimonial. Asimismo, en dicho informe también se hace mención que la posición pacífica del bien por la Administración Municipal, tanto en cuanto que en dichos terrenos se construyó una equipación deportiva pública sin que se hubiese posición por parte de ningún particular, instalación que en la actualidad está totalmente deteriorada, entendemos que por ese litigio sobre su los mismos y la pondremos a disposición de la comisión investigadora. También aprovecho este punto del orden del día para recordar al señor alcalde que tenemos pendiente la confección del inventario de bienes inmuebles, confección que se encargó a una empresa de servicios integrales en el año 2014, según figura en la web de dicha empresa publicitada. ¿Para cuándo su finalización? Muchas gracias. Bueno, pues hoy estamos de noticias, está recepcionado, firmado y ya tenemos. Ahora tenemos lo que le va al pleno. Por cierto, quería entender que la certificación de que estaba era del año 2008, ¿no? Exacto, sí. No, lo pone. No, decía por lo de actualizar fechas, a todo el chato. El señor Vila. Existe la certificación. En el otro no existe la certificación. No existe. En esta existe la certificación. Gracias, señor alcalde. Yo que tengo que creerme lo que dice el señor secretario. Si existe, existe. Pois aí radica a diferencia en que o Ayuntamiento ten obras aí dentro dese recinto. A modo de reseña, con anterioridade á inclusión no inventario de bens municipales, que é do 2008, xa se construiu unha pista polideportiva no ano 1986, con acceso desde a vía pública. Tamén están construídos un edificio que se dedican a vestuarios para uso e disfrute do campo de fútbol que hai ali e unha pista de baloncesto ali habilitadas. Recientemente,
así como unha pasarela peatonal de madeira que circula, ou sea, que está construída paralela á estrada AC303. Tamén hai un vial público asfaltado que discurre por dito terreno. Por lo tanto, hai bastantes diferencias. Gracias. Perdón, señor Vilas, en Aguiño hai un parque. Ai, non. Sobre a parcela... Hai un parque, perdone, hai un parque, non, perdone. Perdone un momento. En Aguiño, sobre a cando se lo parcela... reclama parte dun parque. Entonces, non me diga, volvín a leer antes o informe do secretario de o ano 2015, febreiro. E ustedes están sacando unha certificación do secretario de o ano 2008. Non teñen certificación do ano 2015, si sigue no inventario ou non. Miren a diferencia. Solo para que vexan vostedes por onde coxer. Saben unha cousa que eu lle dixen antes, que non sacamos nada do inventario. Todo o contrario, defendemos os bienes municipales un día sí e outro tamén. Entón, non me digan que hai diferencias, cada un que faga o seu voto que queira. Hai diferencias porque no expediente de recuperación de oficio da parcela de Aguiño se refiere exclusivamente, aquí está unha referencia catastral, a zona da canteira, un terreno que é de 763 metros cuadrados. Ahora, tamén é certo que usted di de que o propietario, o señor que di que é propietario, que reclama 6.000. Señor Vilas, voy a ser bueno con usted. Vale. En fin, eu creo que hai temas En Aguiño estamos en Corruedo. Estamos en todos lados, igual que o mismo, defender ao Concello e os seus intereses. Imos ver, señor alcalde, tal como eu entendo, chamados campo de teira de máis de 250.000 metros cuadrados que eran de todos os veciños de Ribeira. Miles, centos de miles de metros cuadrados. O señor secretario nos dá agora, volvo outra vez ao pleno, que a súa conclusión. A conclusión é que está no inventario, que temos ali instalacións, pois que Ribeira. Entón, eu o que digo é, hai unha proposta que di que debemos defender isto porque isto son os intereses dos veciños, pois me parece que non hai tanta discusión, hai que ser un pouco serios tamén estas cousas, porque senón é que estamos aquí, non sei a que andamos, señor alcalde. Nós vamos a votar a favor. Bueno, pois entonces vamos a votar. Votos a favor de seguir defendendo o patrimonio municipal. Unanimidade. En fin. Pois o seguinte punto é a solicitude da devolución de garantía provisional presentada por Obras e Servicios Lijó. Vamos a ver, aquí o que se propón é a devolución de a fianza, unha fianza de 169.873. No seu momento, o Concello, cando hubo o que foi o acordo de adxudicación do que foi o servicio de iluminación, pois se acordou incautar a fianza. Nós temos o informe da Secretaría Municipal conforme non entramos en aquel momento a lei o que fala é de retirar a súa oferta por causas debidas ao contratista, é dicir, aquelas que se retiren injustificadamente. E tanto é así que eso leva a prohibición de seguir contratando. Unha evidencia de que non se entrou en eso é que o Concello seguiu contratando cando de forma directa, se entendéramos que aquelo era unha retirada injustificada, non podería entrar a contratar co Ayuntamiento, non foi así, posto que entendemos que iso era unha evidencia de que non se había entrado no tema de xustificado ou injustificado, e, efectivamente, pois consta en aquel momento as causas, as razóns polas que en aquel momento non podía xustificar
unha das cuestións que era o aval que tiña que deixar o banco. E ten o certificado por parte decía que no momento que tiña, ou no plazo que tiña que dar aquel aval, problemas informáticos lle o impediron. Por lo tanto, en estes momentos hai un contencioso administrativo presentado, no cual o Concello ten que contestalo nun plazo inmediato, que vai a ter uns costes para o Concello, e dos informes que a nos sobran en Secretaría, e que a incautación ou ejecución do aval se ten que dar cando se retiren de forma injustificada, o cual non é o caso, ou así se nos di, e de seguir con ese procedimento e vai ter o Concello unha serie de costes a parte da, digamos, problemática que podría causar nunha empresa local con un importante número de traballadores o feito de que o Concello, con informes, en este caso, que lle darían a razón, pois ejecutara un aval de 170.000 euros, co cual, evidentemente, pondríamos en situación de moi difícil o estudio precisamente dos artigos 103, 62 do texto refundido da Lei de Contratos dos Sectores Públicos e que é o 151, cando fala de retirada da oferta, pero non retirada injustificada, como indican outros artículos que se fai mención, pois é o que leva a proposta de acordo de, en este caso, non executar ese aval. Dito eso, teñen a palabra os grupos para manifestarse. Señora García Pozo. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, cando salieron as plicas, digo públicamente, non sei se daquela se supo non, pois IPDR non foi a esta empresa que máis puntos lle adxudicou, senón que foi ao revés. Ao largo de todo isto, pois, mantívose en que non lle parecía que fora a mellor empresa. Ora, dito isto, eu teño que recoñecer que teño limitacións, solo o que me leva a ser político municipal e defender os dereitos dos ciudadanos de Ribeira por encima de calquer outro tema ou ideoloxía. E dito isto, desde logo, IPDR se fía, como se fía noutras cousas, porque se non se fiara, teria que empezar a denunciar o exceso, digamos, de celo de determinados técnicos deste Concello, e o secretario aquí en un informe nos di que esta empresa ten todo o dereito do mundo que se lle devolva a fianza ou a cuantía ou como se chame, e, por tanto, nós non vamos a discutir isto. E, por encima, ademais, así como defendemos que os traballadores da piscina ou da fieiteira ten que recollerse desta forma, porque se entraran unhas oposicións, moitos podrían irse ou perder o seu traballo, tamén pensamos que a veces un esforzo por manter os postos de traballo de xente normal, que non é tanto a empresa, senón como a xente que traballa, fai que IPDR faga caso e aprobe isto co informe positivo do secretario deste Concello. Non é, señor. Muchas gracias, señor Chouza. Muchas gracias. En relación al expediente de devolución de garantía provisional presentada por Obras y Servicios USL, nuestro grupo municipal, y a la vista de la documentación que nos ha sido aportada, manifiesta lo siguiente. Los hechos motivos de dicho expediente se remontan a un acuerdo plenario de fecha 26 de enero de 2015, y en el cual no estábamos presentes, por lo que la decisión o decisiones que se tomaron no corresponden a nuestro grupo valorar. Y por otra parte existe en estos momentos un contencioso administrativo abierto sobre este tema y en cuyo auto, en una de sus partes, dice literalmente, punto 4 del mismo, procede a acceder a la medida cautelar solicitada consistente en no ejecutar el aval bancario aportado como garantía provisional incautada por el órgano de contratación, en tanto se resuelva el presente recurso contencioso administrativo. Por lo anteriormente expuesto y ante la complejidad de dicha decisión, solicitamos la retirada de este punto del orden del día hasta que se resuelva el mencionado recurso. Gracias. Muchas gracias, señor Chouza. Señor Riga. O seguimento de acordo da alcaldía non é o correcto.
consideramos que debemos esperar ao fallo do contencioso administrativo. Está vivo este procedimento do 348/15, segundo o artículo 103.4, que estaría ben incautada. E nos gustaría saber en que fase está este recurso, canto se leva gastado e que gastos vai ter, por que facemos esta revisión de actos propios. É legal tomar este acordo contrario ao que tomou a mesa de contratación con 21 votos a favor. Se se decide devolver a fianza, que se deduzcan os gastos do proceso de trago e outros sobre dito aval. Non, precisamente, señor Vilas, vostede sabe que o que son as cuantías que se pagan aos letrados van en función, precisamente, de a cuantía do reclamado. Por lo tanto, estamos a falar de o que ten que pagar o Concello para defender ese asunto, cando temos informes municipales que dicen que lle corresponde. Por lo tanto, que estamos intentando evitar precisamente o contencioso administrativo, no cual, independientemente do que ali ocurrira, ten uns gastos importantes para o Concello. Pero eu volvo a repetir, eu creo que está ben analizado en aquel momento, se decideu os que estaban na mesa de contratación o ben, e unha vez que hai ese recurso escrito ao Concello, o estudian os servicios jurídicos e dan a súa opinión de que non foi unha, digamos, retirada injustificada, porque non hai tal retirada, sino que simplemente un dos requisitos non se puderon acreditar por unhas causas alleas ao contratista, que é o que precisamente diferencia un suposto do outro. Non sei, en este caso, que cando non se produxo perxuicio para o Concello, non sei cal é o interés de non seguir os ditados de, digamos, dos servicios jurídicos. El señor Vázquez Cobas, dígame vostede o que considera. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois, vamos a ver, no seu día, despois de que gañou merecidamente o concurso de iluminación exterior, a empresa Lijó, pois nós atopámonos desagradablemente sorprendidos, pois por non dicir, en certa maneira, enganados, porque esa era unha cosa que xa debía de saber, que non entregou a documentación que lle pedía, que se lle exixía en eso, non? Porque, efectivamente, levou as millores puntuacións, o mellor material, era máis preparada e todo, e despois, cando tuvo que entregar a documentación, pois non entregou. A min cóstame creer que realmente el non soubera que tiña que entregarse a documentación. E, señor alcalde, retirada injustificada, se está acreditado que foi unha retirada injustificada. É verdad que hai un certificado do banco que di que non puderon entregala por problemas informáticos. A min cústame moito creer que os problemas informáticos duraran todo o prazo en que el teña que entregar a documentación. Cústame, porque os bancos poden ter un problema informático un día ou dous, pero todo o plazo dos 10 días sin entregar a documentación por problemas informáticos nun banco, costame moito creerlo. Parece unha justificación un pouco peril. Non vou dicir que non é verdade, porque non o podo dicir, pero é así. Tamén é verdade que o señor Lijó, ou a empresa señor Lijó, seguiu prestando os servizos ao Concello, pero estará de acordo comigo que o Pleno non decidiu nada disso. Iso decidiu a Xunta de Goberno e sin coñecemento, por ignorancia, por lo que fora, da mesa de contratación. Porque vostedes tamén podían non chamalo a él, chamalo a outras empresas. Se tiñen alguna desconfianza, non chamalo a él, chamaban a outras e xa está. Chamaban a 3 empresas, porque o que son as calificacións dos colexios, outras, non? Entón, é verdad que no pleno do 26 de 1 de 2015 non se aprobou expresamente non contratar máis con esa empresa. Isso é verdad. Pero tamén é verdad que nos informes que se nos pasaron a nós non se nos advertiu que se podía aprobar ese acordo, dada a situación. Eu, agora, non me sinto alá moi... En fin, non é unha cousa que me agrade, non é unha cousa que me agrade. Me costa moito decidir se houve premeditación ou se houve dolo, ou sabía realmente que non podía presentar a documentación e se tirou igual á piscina e dixo, non, non podían.
pero non podo decir que houbera, tampouco podo decir que non houbese. Temos serias dudas e, polo tanto, o noso grupo vai votar que non. Gracias, señor alcalde. Bueno, señora Pouso, ten palabra. Simplemente decirlle que en algunha contratación que ganou non se lle invitou, foi aberto, pode presentarse todo o mundo. Por tanto, se presentou e foi a mellor oferta. Ten a palabra, señora alcalde. Ben, señor alcalde, estamos tratando a devolución da fianza provisional que presentou unha das empresas que participou no concurso do mantenimento do alumeado público. Ben, aquí eu creo que se explicou polo alcalde ao inicio do punto que foi exactamente o que pasou en esta cuestión. Pero, se vamos ás diferentes intervencións por parte dos distintos grupos municipais, uns que piden a retirada deste proxecto, outros que piden esperar, pedir que se reteña e que se recupere esa garantía por parte do Concello. Por parte do BNG entende que a empresa é a culpable porque non entregou a documentación. Ben, e se nos paramos a analizar, estamos falando de unha fianza que por participar, por presentar unha oferta que ascende a casi 190.000 euros, estamos falando presentou pois eses certificados de estar ao corrente da Seguridade Social, de estar ao corrente de pago con Facenda, de que presentou o justificante de que tiña demandado o pedido da entidade bancaria ese aval para que poidese proceder a esa formalización do contrato, é dicir, a empresa seguiu todos os pasos en todo momento. Que foi o que pasou? Que a entidade bancaria pois non lle facilitou esa garantía co cual el non pudo chegar á formalización dese contrato. Retirou el realmente a súa oferta? Non. El estuvo en todo momento, hasta o último momento, intentando presentar ese aval para poder formalizar ese contrato. Por lo tanto, entendemos que desde en ningún momento hubo por parte da empresa ninguna intención de proceder a retirar esa oferta. E non hubo en ningún momento, por parte da empresa, ninguna intención de ocasionar ningún daño nin perxuicio ao Concello. E sería cuestión de pararse tamén a analizar, en ese caso de os inconvenientes ou os daños e perxuicios causados con este traspés que tuvo esta empresa nese momento para que lle impediu formalizar ese contrato, ascende a cuantía dos mesmos a 190.000 euros. Porque será cuestión de pensar si eso realmente é o daño e o perxuicio que se ocasionou a administración, porque de outra maneira eu entendo que estaríamos ante un intento de unha administración pública de un enriquecemento injusto, de saquear unha empresa, literalmente. Por lo tanto, entendendo que non hubo por parte desa empresa ninguna intención nin de retirar a súa oferta, que non porque houve unhas causas que efectivamente lle impediron cumplir con esa última fase que era a súa intención de resultar, despois de ser a empresa mellor puntuada nese concurso, impediulle chegar á formalización dese contrato, pero por causas alleas, non por ter vontade de renunciar efectivamente a prestar os servicios nos que había resultado como proposta de adjudicación. Por lo tanto, como está claro, e tal como consta nesta proposta, imos apoiar. Iso lo quero decir. Perdón, 169, non? 169 é a garantía provisional que tuveron que depositar para presentarse. Eu simplemente decir unha cousa, vostedes o saben porque estuveron na mesa de contratación, que este era un contrato que en Galicia hai moi pouquiños, e que ese contrato, pois os que se iban a presentar eran grandes multinacionales, e presentaros en Clece, que creo que va mejor que el club que dirige este señor, si non me equivoco é de Florentino, e Ferrovial.
y se presenta una empresa local. Vostedes saben as dudas que todos tiñamos da oferta que podían facer, porque dixemos unha empresa local é incapaz de competir con estas dúas multinacionales. Pois non só compiteu, sino que foi a mellor oferta. E miren tanto que falamos dos bancos. Consigue unha aval provisional de 169.000 euros. Gana o concurso e ten problemas con 400.000 euros que é a fianza definitiva do banco. Sabe a empresa o riesgo que correría, é razón demais para que un vexa que o esforzo que fixeron, o feito precisamente de conseguir o aval, e o feito de que tendo a adxudicación, é dicir, que a ganaban por 12 anos con o estudio de viabilidade económica, e que polas súas causas é el o que prescinde de ganar esa contratación. Home, eu creo que cae de lógica, que aí pasou algo e pasaría cos de sempre, co banco, ca súa informática ou co que fora. Pero, en todo caso, sempre razóns alleas ao interés que tiña o empresario. Sinda así, que o Concello non tuvo perxuicio, e tendo, digamos, o informe do secretario e as consultas que fixemos ao abogado do Ayuntamiento, pois o que poñemos en risco a unha empresa local con 8, 10, non sei cantos traballadores, a día de hoxe, ou a día de sentencia de contencioso, porque a xusticia pode ir para A, para B, para o que sea, eu creo que de verdade estaríamos, para min, cometendo unha injusticia ca economía de Ribeira, e digo, con unha empresa que a mí me sorprendeu realmente, a todos vostedes algunha vez o dixemos, a gran oferta que fixo. Me hubiera gustado que hubiera podido presentar ese aval e non ter o problema, porque eu estou seguro que seguramente non teríamos os problemas que estamos tendo para arrancar co contrato actual e os problemas de iluminación que estamos tendo. Sendo esta así, a mí non me queda máis que someter o dictamen a proposta de acordo á súa consideración. Sendo así, votos a favor de o mesmo, abstencións, en contra, queda aprobado por 11 a favor e 10 en contra. O seguinte punto é a solicitude de participación no Plan de Aforro e Investimento PAI da Diputación. Saben que a este Concello lle corresponde unha cuantía importante, en concreto, pois así como 401.000 euros, e que o que é o PAI ten dous componentes que ten que ver ca deuda viva do Concello e en este caso o Concello creo que ten unha salud financiera importante, estamos hablando de unha deuda do 40%, do máximo legal, polo tanto se sigue baixando, é por iso que se propón que minorar a débeda en 162.000 euros e se propón pois adicar a inversión 263 con unha chega municipal de 24.000 que se propón que vaya para o cumplimento do que foi un convenio e unha aprobación deste pleno, que é o campo de erva artificial en Carreira, que vai a dar servicio non só ao club que nos cedeu as instalacións, senón que no resto das horas, pois a demanda que seguimos tendo. E tamén como obra complementaria, o que é o reforzo da rede de pluviais e ampliación de saneamento na Rúa Buenos Aires en Columedo por 57.781,37 euros. Isto é a proposta que teño consultado tamén cos grupos, pero non sei hasta o día de hoxe cal é o seu ditamen sobre a mesma. Entón, teñen a palabra, señor García Pose. IPR vota a favor, sobre todo polo campo de Carreira, que se tiña que estar feito. Ademais, gracias. Moitas gracias, señor Troita. Va a votar a favor nuestro grupo. Gracias, señor Vilas, ten a palabra.
consideramos que son obras necesarias para o benestar e o progreso da cidade, tanto deportivo como de dotación de servicios. E que contribuirá a manter o emprego e xerar novos postos de traballo, especialmente polo pos, xa que fomos o terceiro concello da provincia. Gracias. Gracias, señor Vila. Señor Vázquez Cobas. Gracias, señor alcalde. Pois é unha maravilla que podamos cumplir o compromiso que adquirimos o ano pasado. Por suposto, nós votamos a favor e o facemos ca conciencia de que Carreira merece, o club tamén vai cumplir o seu compromiso e nós non vamos a ser menos. Claro, vamos a votar a favor. Gracias. Simplemente eu agradezo ao señor Vilas as súas palabras, porque hasta creo que teño un pouco de mérito, porque hasta lle era o de Economía da Diputación, e cando chegamos tiñamos 72 millóns de deuda, o que conseguimos foi pagar a deuda. Entonces, todos aqueles millóns que se pagaban de deuda xa non se pagan, entonces houve un remanente que é o que podemos dedicar a inversións, e que eu agradezco que a nova corporación siga cos criterios de OPAI, que tamén foi instaurado na anterior legislatura, que este concello, prácticamente, se non me confundo, saca da Diputación 1 millón de euros, o cual é unha cantidad importantísima. E o único que sinto é non ter 40 anos, porque con 40 anos fun a xogar ao Carreira, cando caías escachaba las cachas. E agora a ver se me invitan á inauguración, pero para un partido de veteranos. Eu encantado de xogar, porque a verdade os rapaces dali o merecen, hai moitos rapaces, unha directiva que leva moitos anos, uns pais que tamén teñen a mellor intención do mundo, e eu lle agradezco a todos os grupos a súa posición. Así que pasamos a votar. Votos a favor da proposta. Gracias a todos os grupos pola súa posición de unanimidade, e a partir de aí empezamos, se lle parece, pois efeísmos na zona portuaria de Corrubedo. Ten a palabra, señor Párez. Boas noites a todos e a todas. Gracias, señor alcalde. Ben, vou ser breve na exposición, porque eu creo que está claro todo o que se puxo, non? En principio, vamos a ver, sempre hai que se fan obras, as obras que se fan, sobre todo, tanto por a administración local, como por a administración autonómica ou estatal, moitas veces temos a comprobación de que se prolonga sempre no tempo. Ben, é moi importante facer, moi importante promover, levar a cabo, sobre todo, obras, pero, sobre todo, é moi importante o mantenimento futuro. Porque, señores, as obras non só se poden facer, non hai que facelas, senón tamén hai que hai que ser competentes en todo, en exerquendo, en vigilando e en reparando. Ben, a moción ven a fío, sobre todo, dunha chamada, dunha comunicación de xente de mariñeiros dali da zona portuaria de Corrubedo, que xa levan moitísimo tempo queixándose da situación desperfecta de luz, oxidado e a punto de romperse moitas das escadas de acceso ás embarcacións, algunhas non existen, como se pode comprobar na fotografía, nas fotografías que encadín, outras están totalmente rotas, algunhas teñen un auténtico peligro para os usuarios e, sobre todo, hai unha que é tan peligrosa que ainda me comentaron que o outro día un dos usuarios caeu e se non chega a estar ali outros mariñeiros, pois podía chegar a ser unha cousa bastante peligrosa. Ben, outro problema que hai, é que derivado tamén que acrecenta este, é sobre todo o da falta de iluminación. Todas as farolas que hai ali prácticamente están fora de servicio. Había dúas, según me comentaron, e no
neste último temporal, no anterior, no último temporal, deixaron de funcionar. E puden comprobar por as fotografías que engado no anexo que moitas teñen os cables rotos, como por exemplo no anexo fotográfico do primeiro, vedes aí que está como se fosen cortados. Ben, eso respecto ás conexións eléctricas, bueno, a electricidade. O feito é que al mañán, moi de noite, cando teñen que ir ou cando volven, sobre todo, non ven absolutamente nada co peligro tamén que iso leva para eles, non? E por último, quería insistir tamén nesa zona sobre un elemento de feísmo que é ben visible para todos. Pois vese aí unha edificación que está ao lado do Benboa, por eso solicito a investigación, que leva bastantes anos así e ademais con peligro, porque primeiro estaba vallada, pero ora a mitad das vallas están rotas, algunhas teñen os alambres ao aire co peligro que hai, porque por aí xogan moitos meniños, moitas raparezadas. Entón, xogan aí, os alambres están ao aire e poden clavarse neles. Entón, non somente eso, e senón as pedras facilmente se pode colar o rapato, que está aberto, como se pode observar por aí, está aberto, e se poden colar e estrellarse nesas rochas que hai aí. Ben, e a parte de outras cousas, as ochancas que hai unhas ochancas grandes ali que estaban, cando fun, como chovera, estaban cheas de auga, non poden contemplar, non poden ver, despois iba aí, a profundidade que tiñan, pero, sobre todo ali no acceso á raza. Ben, por todo isto, señor alcalde, eu solicito do goberno municipal que realice as oportunas xestións diante de Portos de Galicia para que nas cuestións que sexan da súa competencia se solucionen canto antes. E no caso de competencias do Concello, se poñan máis a obra para soltalas de contar. Que se investigue, segunda cousa, a situación de legalidade ou ilegalidade da edificación sinalada e se tomen as medidas oportunas a tal respecto. Que se tome conciencia por parte do goberno municipal de que é moi necesario prestar moita atención ao mantemento das obras que se fan e non agardar a que estén totalmente deterioradas. Eso, repito. Moitas gracias. Señora García Paz. Moitas gracias, señor alcalde. Como se dicía antes, con a Iglesia hemos topado. Porque aquí o compañero de Benegade que nos poñamos aquí entre costas e portos, non sei por onde salveremos, pero vamos, non sei. Eu coincido, inda que todo o que pos, tanto nas escalas, que aquí as escaleiras que vais, eu creo que xa pertenecen a costas, Sí, iso pertence a costas. Non hai máis que ver o que fai nos ríos que temos aquí nas praias, e a verdade non sabemos quen está sentado na mesa dibuixando, porque debe de ver un país totalmente distinto da realidade, non? En todas as zonas, excepto no entorno da Lonxa Nova, pois costa que as amañen, que as manteñan, e se quere que lles corten a erva. Nós temos unha zona ali nas Cariñas que ten o mismo aspecto que ten isto. O cual, a mí me parece moi ben que o señor alcalde, mentre se le sigan gobernando aquí, colla o señor que Portos e pide das orellas e lle diga non consigo que eu perda as eleccións porque ti non me mantés ni me arregles. Así de claro. E hai que facelo, señor alcalde, porque senón non vamos a ninguna parte. En canto ao poste cas luminarias, pois mira, eu vendo ahora, tanto como me teño reído da cinta americana, máis das cordas, pois o mellor se seguiran poñéndose, funcionaba. Seguramente é un problema de Portos tamén, como pasaba antes. Bueno, pois... Iso son da iluminación ou a data. Eu creo que dicirle ao señor alcalde que poña toda a carne no asador, como se decía antes, e que consiga de Portos que isto teña. Porque, ademais, Corrubedo é un punto atractivo de cara ao turismo, incluso hai algúns que non son dali que son de outro sitio, ou defenden como vamos, vivir en toda a vida. Pero ben, e o problema desta edificación, eu creo que os donos dela, ou os promotores, van a quedar moi agradecidos se lle arreglamos o problema. E a empresa que empezou a construcción tamén. Estou segurísimo que Costas non lle deixan nin cambiar as vallas. O que non entendo é como Costas pode dar primeiro permiso, e logo de repente veñen e din que non. E como dan permiso na zona subterránea, non lle dan na parte aérea. Eu aí estou perdida, reconozco miña incompetencia en tendederas, con portos e costas e costas e portos, pero eu que lle digo, señor alcalde, que faga todo posible e imposible para que estas cousas amañan, porque ao final é un perjuicio para Castillo de Ribeira, Concello de interés turístico, que recordado. Señor Chouza, ten a palabra. Gracias, señor alcalde.
El Grupo Municipal de Ciudadanos votará a favor de esta iniciativa y quiere aprovechar la misma para recordar al Gobierno Municipal de que en la parroquia de Corrubedo, aparte de las carencias motivo de esta moción, y hago inciso, es que me han nombrado hijo adoptivo también, por eso hablo en representación de ellos. De esta moción hay muchas más y una fundamental, el tema del tráfico en el puerto y en toda la parroquia en general. Tenemos que entrar entre todos, buscar solución a este problema que con el paso del tiempo, con la llegada de los turistas, se va agravando. Por nuestra parte, saben que cuentan con nuestro apoyo para intentar solucionar ese problema y muchos otros. Los vecinos de Corrubedo estoy seguro que nos lo agradecerán. Y quiero dar las gracias públicamente, por supuesto, porque sé que está en ello y nos va a tener ahí intentando arreglar el problema. Gracias. Se vostede ou calquer grupo quer participar nas conversas que teñamos cos veciños, están tamén invitados. Señor Vila, Gracias. Eu tamén quería aproveitar para facer unha consideración. Esta é que as obras que se entregan como contraprestación a unha fianza que pasan a ser de uso e dominio público deberían estar supervisadas durante a súa execución por personal técnico do Concello para evitar dolos e ficcións. Gracias. Está por lei. É dicir, as fianzas só se devolven pasado o plazo legal cando o informe é positivo. De feito, hai moitas fianzas que non se devolveron ou non se devolven ou se executan. Na cabeza teño varias que hai que levar adiante, que ainda non se executaron por problemas burocráticos, pero que estamos en o BNG. Bueno, xa non sei. Estaba esperando a todos. Ten a palabra, señora Orella. Que me esperabas, non? Gracias, señor alcalde. Bueno, boas noites a todos. Ante esta proposición presentada polo compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, Xosé Antón Parada, pois dicirlle que este grupo de goberno se leva demandándolle ao ente Portos de Galicia que arranxe todas aquelas deficiencias nos portos ou terreos que son da súa jurisdicción. Aquí añadiremos tamén a costas. Está claro que estes arranxos non van a velocidade que nos gustaría. Si ben é certo que nos últimos tempos foron atendendo pouco a pouco, eso sí, as demandas que desde aquí se lle foron pedindo, como si sucedeu no Porto de Ribeira, no que arranxaron ramplas, a entrada da lonxa actual, deficiencias que había no alumbrado e que siga habendo, pero está claro que queda moito por facer, e Corrubedo é un claro exemplo. Con respecto ao número 2, decirlle que a edificación que está a medio facer ao lado do Benboa ten solicitado todos os trámites necesarios de todos os entes pertinentes e que está en situación totalmente legal, tanto en tema de pagos como de permisos. Si ben é certo que desde aquí se lle requerirá que o vallado da obra sexa mellorado polo peligro que supón para os viandantes, así como tamén a retirada do escombro que ali se atopa, non? Eu só para rematar, decirlle que creo que con este tipo de proposicións son un exemplo que entre todos os grupos podemos e debemos mellorar o noso concello. E decirlle que vamos a apoiar a súa moción. Por completar, simplemente decirlle que estou falando cos propietarios que teñen a intención máis ben próxima de continuar ca obra, que os materiales, os cascallos están en terreno portuario, polo tanto retirar non somos nós, pero si o que podemos en patio adecente, e así yo comuniquei que lle chegará oficialmente a condición de mellorar eso. O resto o teño cumplido, pero volverei a facer público. Este xoves teño tamén a visita do director de Portos e yo expoñerei de novo. Se lle parece, pasamos a votación. Reiterar o problema de Corrubedo do tráfico. Se algún grupo está interesado en participar nas solucións, pois intentaremos acertar que é un tema no que non van a estar de acordo todos os veciños, porque hai, digamos, opinións dispares, pero está claro que a situación actual non é a desexable, por lo tanto, algo tenemos que facer para mellorar. Dito eso, pois entonces pasamos a votar a moción do señor Parada, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Pasamos a siguiente, que é do señor García, sobre o Día de Rosalía no noso concello. Ten a palabra, señor García. Gracias, señor alcalde. Rosalía de Castro é a escritora máis representativa da lingua e da literatura galegas. A publicación do seu libro Cantares Galegos é o primeiro escrito íntegramente no noso idioma.
desde a vontade firme e inequívoca do seu significado, sino da restauración do uso escrito do noso idioma e o final de séculos de silencio e esquecemento. A súa obra é un retrato do povo galego e goza dunha total actualidade. Desde o século XIX, Rosalía de Castro foi homenaxeada con voz que guiou permanentemente a súa obra e o seu pensamento. Esta galeguidade intrínseca dos seus textos, esta comunicación e entendemento permanente co seu povo, ao se dirixir a él no seu idioma propio, foi o que fixo tamén poeta de todos os povos, chegando a formar parte da nómina de escritoras máis destacadas da literatura universal de todos os tempos. Por todos estes motivos, a difusión do coñecemento da súa obra é necesaria para os galegos e as galegas, en especial para as xeracións máis novas que colectivamente contribuímos a coeducar, sendo a súa palabra, feita poesía ou prosa reflexiva, un dos procedementos máis eficaces para fomentar o amor á nosa lingua e comprender a nosa identidade cultural. Por todo isto, propoñemos ao Pleno Municipal do Concello de Ribeira os seguintes acordos. Declarar o 24 de febreiro Día de Rosalía no noso Concello. Emprender e apoiar a realización de actividades e promoción da obra da nosa escritora que impliquen ao conxunto dos veciños e veciñas do noso Concello o 24 de febreiro, data recollida oficialmente pola Consellería de Cultura no seu calendario do libro e da lectura. Realizar unha lectura pública da obra rosaliana nun lugar destacado do Concello na que o alumnado dos centros escolares e persoas destacadas pola súa actividade cultural teñan un papel protagonista. Gracias. Gracias, señor García. Señor García José. No, perdón, señor Hijo. Sí, hola, boas noites. O IPDR vai a votar a favor desta moción do Grupo Municipal Socialista no que se fai unha difusión e coñecemento da persoa de Rosalía de Castro. Nada máis dicir que vamos a votar a favor e dicirlle que eu tamén se veo moitos anos ao carreiro, pero que me inviten. Síntome yo va por la izquierda, ¿no, señor? Ten problemas titulares. O entrenador tamén era o mismo. Espero que esté invitado. Tenga a palabra, señora Río. Hola, boas noites a todos e a todas. Dende o noso grupo municipal estamos de acordo que a figura da nosa escritora máis representativa, Rosalía de Castro, e a súa literatura. Está totalmente vigente no ámbito cultural e no sistema educativo. Os nosos nenos e xóvenes participan da súa obra gracias ao impulso dos nosos mestres comprometidos en manter vivo o seu legado. Este concello está comprometido ca figura de Rosalía de Castro dende hai moito tempo, con moitas actividades para toda a cidadana do noso povo. Non vemos a necesidade ahora mismo de dedicarle solamente a Rosalía de Castro un día, porque creemos que tamén é moi importante outros escritores. Entón, daríamos solamente o protagonismo a Rosalía, en la que é unha peza fundamental da nosa literatura, pero tamén estaríamos deixando de banda a Castelao, a Valle Inclán, e penso que temos un día moi bonito en Galicia, que é o 17 de maio, o Día das Letras Galegas, que totalmente representados por todos os nosos escritores. Sí, xa sei que se escolle cada ano Antonio, un escritor, pero penso que derramar solamente unha escritora na que ten realmente moita importancia, estaríamos sacando tamén ao resto de escritores con moita participación. Penso que non está nada esquecido nas novas generacións ni nas antigas, porque de pais a fillos, a parte dos nosos mestres, facer unha gran labor, tamén nosos pais e toda a ciudadanía en general non se vai a perder nin esquecer os seus poemas e a súa literatura. Moitísimas gracias. Gracias, señora Brión, señor Pérez Barrer. Grazas. Ben, primeiramente, desde o BNG congratulámonos de que outros grupos tamén sexan favoráveis á obra de Rosalía, así como a súa figura de escritora máis universal e a, podemos dicir, a nosa poeta nacional.
lembrarlle ao Partido Socialista que hai un acordo plenario do 27 de xaneiro do 2014 na que o noso compañeiro Antón Parada conseguía, un acordo unánime de aprobar isto mesmo, non? Declarar o día 24 de febreiro Rosalía de Castro. Dende aquela, o Concello de Ribeira ven facendo actividades. Lembro-me un ano que foi en domingo, pois pola semana fixo actividades cos grupos escolares e o propio día pois sacou uns gaiteiros á rúa e fixose unha lectura pública da súa obra. Este ano tamén me consta de que se fixo actividades cos colexios que foron ao auditorio e que estivo cheo. Dende aquí, desde o Grupo Municipal, queremos parabenizar ao equipo de normalización lingüística porque está facendo moi bo traballo. Tamén consta que se realiza o Día da Lingua Materna e tamén se celebra asiduamente pois o Día das Letras Galegas con actividades durante toda a semana. Polo tanto, vemos que este traballo está se realizando de maneira axeitada e parabenizamos ao equipo, non? Dicirlle a representante de Cidadáns que aprobar un día para a nosa escritora máis universal non supón menosprezar a ningún outro autor. Como ben dixo antes, está o Día das Letras Galegas, mas tamén este Concello trae a outros escritores, pois podemos lembrar visitas de ilustres como, por exemplo, Xosé Naira Vilas, non hai tanto tempo, aquí a este Concello. Polo tanto, creemos, ademais, que é emblemático que Rosalía de Castro teña esa merecida homenaxe no día do seu nacemento, porque é unha escritora, foi unha escritora que representou a todo o mundo e, ademais, unha escritora que merece ser relida, reinterpretada, non vela como se vía hai uns anos, como unha escritora sumisa e chorona, non como se ten dito, senón como unha escritora rebelde, feminista, e que está moi vixente nos nosos días, máis nada. Coincido casi todo con vostede, menos que non sea chorona. Chorona tamén era bastante. Pero dito eso, eu creo que a intención de esta corporación desde fai tempo é intentar ensaltar a obra de Rosalía. Creo que este ano hubo actividades, incluso, pois, diría que con moito éxito, enchendo o propio auditorio, alguna delas. Eu sei, ou comprendo a intención que Cidadáns ten, pero daría ademais que polo que significa non só en Galicia, que significa moito, pero mesmo na comarca que estaba tan vinculada, e sendo a intención deste Concello seguir facendo cousas lembrando a Rosalía, eu lle pediría que reconsideraran a súa postura, porque coincido co señor Pérez Barral, que non me chama a atención por iso, pero coincido, en que efectivamente o feito de ensalzar a nosa poetisa máis importante pois non vai, digamos, en detrimento a ningún outro literato, nin actual, nin de outra época anterior, non? E, polo tanto, eu sei que o cariño que todos lle temos a Rosalía compartido polo seu grupo, e, polo tanto, eu pediríalle que reconsiderara a súa postura antes de pasar a votar. Entonces, se lle parece, señor García... Sí, eu quería, ademais, aportar unha cousiña máis. Aquí estamos falando dos méritos literarios de Rosalía de Castro, que foron moitos. Non hai que esquecerse de que foi, xunto con Curros Enríquez, a persoa galega que iniciou o resurdimento en Galicia. Eso está moi ben, pero Rosalía, como muller, tuvo moitos méritos. Non hai que esquecerse do seu nacemento e cando ela se enterou a crisis que pasou e a lucha que tuvo por os campesinos e máis por os pescadores. Unha muller comprometida co seu tempo, estamos falando do siglo XIX, do 1837, que foi cando naceu ela, e morreu con 48 anos no 1885. Por lo tanto, é unha figura que reúne unhas condicións que hai que resaltar porque, ademais, naqueles momentos que non había a lucha feminista todavía e non se luchaba por voto, as sufragistas, cando empezaron en Inglaterra e en Estados Unidos, ela xa foi unha muller que non se escondeu, que se puxo ao frente para defender co seu talento literario, pero tamén ca súa postura ante a sociedade galega, que
que era tan retraída ou tan retrógrada, pois dar un paso adiante. Por lo tanto, Rosalía, para min, merece que se este presente neste Concello e que este homenaxeada como se merece. Gracias, nada máis. Eu teño que dicir algo ahora que non está a prensa. Era Gustavo Adolfo Bécquer, para mí era un cursi, con perdón de carajo, chegar a Rosalía, a mí me enchea a alma. Entonces, dito eso, se lle parece, pasamos a votación, a favor da proposta, e agradezco a todo o mundo o seu voto, especialmente pola sensibilidade que demostrou co seu cambio ao partido de Ciudadanos. Se lle parece, seguimos, entonces, mellor asentar que sea unha proposición da señora García Paso. Bueno, pois entonces son as 3 minutos hasta as 33. Moitas gracias.